Unha moción de urxencia presentada polo Grupo Socialista levou ao pleno as inquedanzas veciñais polos erros que se estarían a cometer na actual revisión catastral que se está a levar a cabo en Xantada. A moción foi aprobada por unanimidade en ela o PSOE pedía que se habilite a máis funcionarios para que informen sobre a actualización das parcelas e bens imóveis. Esta situación que estamos a vivir todos os veciños de Chantada dende decembro coa regularización do catastro é algo da suficiente envergadura como para que o equipo de goberno actuara doutro xeito. Nos creemos que non estuvo nin de lexos a altura que requería unhas circunstancias como estas. Por lo tanto, decidimos eh, presentar esta moción de urxencia pedindo dous acordos en concreto. O primeiro é que se aumente o número de funcionarios que poidan atender aos veciños, que poidan axudalos incluso a presentar alegacións, porque son moitas as que os vecinos están presentando todos os días. E a segunda eh, era facer unha queixa expresa a catastro polos numerosos erros que eh, se están atopando en todas, en todas as aldeas. O Partido Socialista está a levar a cabo dende hai semanas varias xuntanzas cos veciños de distintos núcleos do municipio para coñecer de primeira man os casos concretos e os erros cos que se están a topar nas novas altas de propiedades ou modificacións nas construccións. A portavoz do socialista na corporación facía balance onte da iniciativa levada ao pleno do LUNS e da campaña impulsada pola súa formación nas parroquias. Son moitísimos os erros que observamos dende establos que aparecen como zonas deportivas ata malas medicións, xente que pagou por regularizacións de propiedades que non son da súa titularidade, e toda esta xente non recibiu a axuda que precisaba, nin recibiu a información, nin recibiu a axuda. Algo que nos entendemos que tiña que eh, facer, en, de, de primeiro momento, o concello, en primeiro lugar, facer unha campaña de información, decir a que se debía este proceso de regularización, e, en segundo lugar, axudar. Eh, o certo é que o alcalde onte amosaba e non agochou en ningún momento a súa ledicia. Polo, polo aumento eh, económico que isto vai a supoñer para o Concello, pero é que parece que se esquece das historias que hai detrás de cada un deses casos, o mellor se vira aldea por aldea, como nos levamos visto, eh, as aberracións que se están producindo, pois eh, reflexionaba antes de facer os comentarios que ante fixo no Pleno. O rexedor Chantadino incidiu na desvinculación da labora da regularización das propiedades das competencias municipais. Con respecto a isto, teríamos moito que explicar e non vai ser fácil facelo neste entre e así a presa, non? Pero o que hai que dicirlle aos cidadáns de Chantada que no ano 2013 o goberno central, a través do Ministerio de Facenda e Administracións Públicas, aprobou un real decreto lei donde se aumentaba o 0,06% de IBI para que recaudaran os concellos e tamén se aprobaba para que entre o ano 2013 e o 2016 se fixera a regularización catastral de todo o Estado español entón, a min chegaron aos oídos que había xente que estaba soltando por aí dicindolle a algúns ciudadanos que esta era culpa do alcalde, ou por así decilo culpa do, do concello a verdade é que eh, é unha aberración decir estas cousas, non? Ojalá o Concello de Chantada, polo que lle corresponde, tuvera parte, arte parte para decir ao ministro o que podría fazer ou o que debería fazer, non? Non é esa a cuestión. Se si se fai un catastro, aquí estaba sin facer eh, a regularización total desde o ano 1988, agora faz, insisto, a nivel do Estado español, a nos tocou nos no 2014, con outros eh, 90 e pico concellos a nivel galego, creo recordar. E a min o que me parece sangrante é o que se lle está cobrando as, eh, a os aos veciños, a cuota esa de 60 euros por cada edificación para regularizarlo, para facerlle o traballo que dice 60 euros, polo que eu teño entendido, a empresa que fai o traballo me parece que se lle dan 12 e os outros 48 pasan ao Ministerio. Non? Sen embargo, si se referiu ao que pode facer o Concello a hora de cobrar o IBI actualizado, é que, segundo se suxeriu, aumentará con creces o recadado ata agora. Na segunda quincena de febreiro, en marzo, chegaranos o incremento que nos trae Digamos, para o Concello, os valores regularizados de todas as edificacións que se fixaron no Concello de Chantada, darános unha cifra. Temos unha cifra actualmente, vamos a poñer un, un exemplo. Non? Eh, pues, eh, que estamos recordando, por exemplo, un millón de euros de IBI o ano. Que esas cifras nos dan para cobrar eh, pues, un millón quinientos ou dous millóns de euros. O que diríamos que empezar é facer unha valoración da cuota que temos que nestes momentos é o 0,66 e la reducindo vos pois, pues, hasta 0,55, 0,50, 0,45, 0,40 é o mínimo, podríamos chegar incluso ao 0,40, que sería o mínimo, de aí non se pode baixar, porque non, non te o permite a lei, según non o teño entendido, e, bueno, pues, pois, eh, que non houbera, digamos, un aumento importante na recaudación, que seguiremos ca mesma recaudación, porque ca mesma recaudación que ten este concello, pois pode salir adiante para pagar, pa pagar nóminas, para amortizar débeda e para manter os servicios básicos que ten. Entonces, eh, nese sentido, a maioría, a inmensa maioría da población veríase que estaría pagando o mismo por distintos conceptos, non por dous ou tres ou catro conceptos. Se si estás pagando pola túa casa, 300 euros xa baixan a 150 ou 170 pero xa aumentaron por un malpendre e por un establo outros 100 euros pois pues, estarías pagando máis ou menos o mil ese é o que debería facer o concello pero este é un acuerdo que teria que tomalo o pleno da corporación Pola súa parte, o voceiro do non ascritos cualificou de chapuza o que se está a facer co catastro e apoiou con firmeza a iniciativa presentada polos socialistas unha moción sobre o, sobre o catastro, sobre millorito, sobre a chapuza que se está a facer co catastro, non? Unha moción moi atinada, por certo, e eh, así o fixemos ver e así o quero, o quero decir así tamén. E, eh, ademais, están facendo un, un moi bo traballo, e, eh, hai que felicitarlos por elo, incluso collendo as responsabilidades que non colleu o goberno municipal, que foi explicar, por lo menos a cidadanía, en que consistían estas, estas chapuzas que se están a levar a cabo. Non? Entón, se presentan, eles presentaron esa, esa moción pedindolle ao, alcalde que se, que se fixera unha pues Bueno, unha especie, non unha oficina, pero si sí, unha axuda aos cidadáns para tentar resolver todos estes problemas e que oficialmente dentro do Concello se enviaron a carta a Catastro protestando contra esta, contra esta medida.